sabedes a quen lle tiña medo? Carapuchiño vermello. Agora vou vos contar quen lle ten medo a Carapuchiño vermello. Ramón. A ver, vale? O lobiño aprendeu coas mans a cariño de súa nai. Miña nai, dixo, agora que xa son grande, gustaría mirar o bosque ao sol, para dar unha volta e respirar aire fresco. A nai mirou amorosamente, sentou o lobiño no colo, e tratando de non amosar inquietude, díxolle con voz moi doce. Escoita atentamente, meu amor. Vexamos se estás preparado. Teño que facerche algunhas preguntas, xa que vexo que non tes medo. Veña, pregunta, dixo contento o lobiño. Ben, veña, dixo a mamá loba. Comecemos pola pregunta número 1. Mentre estás a pasar polo bosque, se te topas con unha carapuchiña vermella levando unha cesta de comida, o lobiño interrompeu a súa nai. Estaba preparado para esa pregunta. Mentre estou a pasear polo bosque, se atopo unha rapaciña con unha carapuchiña vermella levando unha cesta de comida, botarei a correr e escondereime tan axiño como poida. Que bonito. A ver, que bonito. Para mí el lobo es muy bonito, ¿no? Moi ben, dixo a nai. Agora a segunda pregunta. Imagina que tes moito frío e fame. Atopas unha casiña e miras pola fiestra. Ali está deitada, enferma, a carón do lume da chimenea, a avoa de Carapuchiña vermella. ¡Qué bonito! ¡Oh, qué bonito! ¡Qué bonito! ¡Oh, qué bonito! O lobiño dixo, poñamos que teño moito frío e fame. Atopo unha casiña e miro pola fiestra. Ali está deitada, enferma, a carón do lume da chimenea, a avoa de Carapuchiña vermella. Seguro que non entrarei. Fuxirei antes de que alguén me vexe. ¡Qué bonito! O podía ponerse na chimenea para dar calor. A nai dixo, moi ben, agora vou facerche a pregunta máis importante do día. Comiches ben e tes sono. Hai unha sombra fresca á beira do río. A quen non lle gustaría botar unha cabezadiña aí? Eu. Que bonito. Eu cascar un pero vai caer cos pedras que ten na barriga. Ben, yo sei. Pero estou carapuchiña, non... A mamá loba contivo a respiración e agardou. O lobiño xa tiña a súa resposta. Digamos que comín ben e teño sono. Hai unha sombra fresca á beira do río. Sí, botaría unha cabezadiña aí. A nai abriu os ollos e dixo, meu amor, agarda un chisco. Como podes facer iso? Que bonito. Agora vai que... Acouga, mamá, dixo o lobiño. Ves, levarei esta carta comigo. Poño nunha árbore e dormirei tranquilamente. Oh, que bonito. Outro coche. Que bonito. Cando a mamá loba leu a carta, as súas preocupacións desapareceron de seguida. Que decía a carta? Atención, atención, estimado señor cazador. A Carapuchiña vermella e toda a súa familia non están aquí. Están do outro lado do bosque. Se ve a miña barriguinha un pouco chea, créame, é que comín espaguetes. Por favor, non abra a miña barriguinha. Os lobiños xa non comemos nenos. Estamos fartos de ser os malos dos contos. Que bonito. Vacía todo bonito. Nada. Canto te quero, dixo orgullosa mamá loba. Penso que xa podes ir ao bosque ti só. Que teñas un bo paseo, pero non veñas tarde. Non deixes que a tua pizza de cogomelos se refríe. Que bonito. Que Eu non sei, eu creo que non dixestes mentira, non tiñades medo ningún. Non dan medo. A ver, unha compañera, pide a palabra.
para facer moita imaginación. Eso ainda Vale, é